O Salón de Actos do Pazo da Cultura acolleu esta mañá o Obradoiro de Ilustracións Historias debuxadas, unha cita dirixida ao alumnado da ESO e bacharelato e impartida por Luís Dávila e Kiko da Silva. O obxectivo desta actividade, enmarcada dentro da celebración do Salón do Libro Infantil e Xuvenil, non é outro que amosar o día a día do humor gráfico, do deseño gráfico, unha arte que, sen dúbida, é unha posibilidade de futuro para estes estudantes. E tratar de que, bueno, que eles lles interese este mundo non só como actividade lúdica, sino tamén como posibilidade de laboral, como posibilidade de chegar a poder vivir dello, animalos a que sigan facendo cousas coas mans. Nestes tempos agora que estamos tan digitalizados, que estamos incluso perdendo a capacidade de escritura, ¿no? Que é o último vínculo que temos co dibuixo, estamos convertíndonos demasiado digitales. Entón, animándonos a que sigan facendo cousas. Sí, bueno, realmente o que estamos facendo é intentando mostrarlles aos rapaces e rapazas galegos que pódese vivir de facer banda deseñada e humor gráfico, que é unha profesión que aínda que non o parece, é seria e que realmente pois isto non ten que un nacer con un don, que realmente se aprende. Uns estudantes que consideraron moi interesante este obradoiro. Moi entretenido. A ver, pareceume moi original, a verdade, a música está moi original tamén, moi bonita, así un final moi precioso, agradezco moito porque entreteume moito, estuvo moi original. Moi interesante. Bastante divertidos os vídeos e moi interesante. E o que máis lles gustou do mesmo foi o seguinte. Estes vídeos últimos que nos puxo Kiko da Silva. Gustache o mundo da banda deseñada? Sí, leo moito. A música e os debuxos, que están moi orixinais. Están ben feitos con paciencia, o que quería decir, porque se xa son eu xa empezo a facer así porque non teño paciencia ninguna, a verdade. Cuando nos habló de las caras y cuando nos dijo que él había hecho su firma y que había ganado un juez. Un obradoiro moi ben valorado tamén polos protagonistas do mesmo, por Luís Dávila e Kiko da Silva, que nas teñen claro que traer os rapaces a aprender arte é unha tarefa moi importante. Porque unha das cousas que non nos podemos esquecer é que os humanos somos humanos gracias a crear. O sistema educativo está deixando de lado as artes, a música, a pintura, a literatura. Eu creo que nós estamos no século XXI e temos que cambiar o chip e temos que empezar a formalos non solamente para crear xente que sepa facer tornillos e construir casas, que está moi ben, pero que hai máis cousas e hai cousas que realmente son fundamentales para vivir, que é a arte, a música, a pintura, a literatura, a precisamos todos, non podemos vivir sin ela. Un salón do libro que continuará cun sinfín de actividades, mañá, entre outras, coa representación teatral de O secuestro da bibliotecaria de Sarabela Teatro e dende hoxe ata este sábado co primeiro Congreso Internacional da Mediación Lectora. Estas son soamente algunhas das iniciativas. Poden consultar toda a programación en www.salondolibro.gal.